Que tal, saúdos, moi boas, son Rodrigo Vázquez, presentador do Atrápame se podes, e estou aquí hoxe para contestar eu preguntas. A primeira é que é para min o galego, e para min o galego o idioma é fogar, é casa, representa de onde veño, recórdame os meus avós, a xente que eu me criei, dos primeiros que puden aprender cousas, e sí, creo que o termo que máis me ven á cabeza é casa, é fogar, é familia, é semente, por dicirlo así. E logo, en canto a palabra favorita do galego, non me gustan a mí, non teño verbas favoritas en galego. A mí o galego gustame en conxunto, gustame como que é un idioma, é unha ferramenta. E a veces se o compartimentamos e só sinalamos palabras fermosas que soen ben, que hai moitos que soen moi ben, a verdade, creo que a veces podese tomar o idioma simplemente como unha peza de folclore, cousa que non o é. É unha ferramenta para usar. Parecese máis a un sacho, a unha ferramenta para o día a día, para usar, con quen sexa, onde sexa, no contexto que sexa, e creo que así debe seguir sendo, e creo que así é como entendo, alo menos eu, os idiomas, e, por suposto, o galego, como unha ferramenta, a miña ferramenta, a ferramenta máis fermosa que eu podo traballar.